sindicatos non teño representación ou composición do Consello Galego de Universidades. Lei 2/2003, composición do Consello Galego de Universidades. Conselleiro, director xeral, secretario xeral, reitores das universidades, presidentes dos consellos sociais, nomeados por vostedes, os tres casos, sector empresarial, 5 deputados, director da Axencia de Calidade. Por que dice que ten o aval dos sindicatos? Minten. Minten eso, como minten sempre. O millor, se quero ser pensado, é que ignoran a lei. E o millor o que sucede é que Galicia, ademais de ter un problema de fuga de cerebros, tamén o ten o Grupo Popular. Pode ser que esa sea a causa. Se quere debatir coas forzas sociais, esta lei constitúa a mesa sectorial de universidade a que vostedes se opoñen, e ali debatan, e ali verá a opinión das forzas sociais. Non mintan. Están instalados na cultura da mentira, pero xa non de escola. Esa é a realidade. Como teñen a desvergonza de anunciar a consideración das tasas? Como teñen a desvergonza de anunciar a consideración das tasas dous días despois de que salga na prensa a situación pola que están a pasar un sinfín de estudantes universitarios que non poden pagar a matrícula? O fan dous días despois, pero dous días antes deste pleno. Como lle chamamos a eso? Non é acaso eso o exercicio máis panfletario e responsable de goberno? Como lle podemos chamar a eso? En fin, xa lles dixen que esta lei, esta norma, foi lei antes que proxecto, polo tanto, nada nos pode sorprender. Con respecto, e me refiro xa ás emendas do resto dos grupos parlamentarios, imos comentar insistindo en aquello que decíamos ao principio, na ausencia absoluta de debate e, polo tanto, na carencia da posibilidade de entrar precisamente a afinar a norma. Con todo, a prova é, deste efeito, é que de las 250 emendas presentadas polos grupos da oposición, esos grupos da oposición, os que dicen vostedes, que non teñen argumentos, que non traballan, 250 emendas presentadas non chegaron a 70, as que vostedes admitiron, eso sí, a maior parte delas de carácter técnico e que non conseguiron, evidentemente, mudar o espírito da súa norma. Pero por eso mismo nosotros ímos a mostrar o noso apoio xenérico ás emendas dos tres grupos, do Grupo Social, dos dous grupos, do Grupo Socialista e do BNG. E o ímos a facer en primeira instancia porque hubo unha coincidencia. Dos tres grupos que presentaron a emenda en totalidade polo rechazo frontal a súa lei. Eso sí, hai particularidades e especificidades diferentes incluso de cada grupo, pero hai unha coincidencia fundamental nos tres grupos da oposición en tres cuestións que nos consideramos infranqueables. O primeiro, defensa da universidade como servizo público. Os tres grupos presentamos emendas moi claras intentando defender a universidade como un servicio público para toda a ciudadanía e procurando que a privatización non supuxera un empeoramento da calidade do servicio universitario. Hubo emendas abundantes deste sentido e nos por eso ximos apoiar. En segundo lugar, hai coincidencia tamén na defensa da universidade como institución democrática e o servicio da democratización do conocemento. A defensa dunha universidade adaptada á realidade galega e ao contexto galego. Un exemplo foi a coincidencia dos tres grupos para facer do galego o idioma da universidade. Porque se Alonso saca o galego das nosas escolas, a súa lei de universidade, o saca da propia institución universitaria. E en terceiro lugar, coincidencia na defensa da suficiencia financiera da universidade, garantida únicamente con financiamento público e non condicionado a resultados e financiamento externo, ni moito menos a rendabilidade económica dos seus traballos. Defensa, neste sentido, tamén, da independencia universitaria, non condicionada polo financiamento, porque vostedes saben moi ben que sin financiamento non hai independencia. Vostedes saben moi ben como chantaxear a universidade, incluso os prorrectores, cando saben que dependen e teñen a espada de Damocles dos orzamentos para poder sobrevivir. En resumo, defensa dunha universidade pública, galega, democrática e con recursos. E unha cousa que me gustaría deixar moi claro e é a falacia e as contradiccións nas que vostedes mesmos caen. Iniciou a súa intervención facendo un análisis dos puntos fortes da universidade referéndose a aspectos cuantitativos. Número de alumnos, número de graos, número de campus, os puntos fortes son aspectos cuantitativos. Pero cando analiza os puntos débiles, fai un discurso cualitativo.
problemas de organización. Eso exactamente o informe o que yo refería de Cristian Morso da OCDE. Usted aplica exactamente esa táctica. Rematado o periodo de masificación, cuantitividade, abundancia de títulos universitarios, ahora empieza a crítica mordaz a calidad de la enseñanza universitaria como vía precisamente para arrasar con ella, creo que ustedes están de acuerdo. Nada más. Muy bien. Gracias, señor. Grupo Parlamentario Socialista, señora Lugo. Gracias, señor presidente. En primer lugar, nuestro posicionamiento sobre las enmiendas dos restantes grupos. Como dijimos en la ponencia, nos aprobamos todas las enmiendas do BNG de AVE, excepto, como dijeron también los otros voceiros, que podríamos matizar algunas de ellas, que seguramente no estamos de acuerdo.